Asistimos ao concerto da ONG Música para Salvar Vidas e fixemos unhas postais moi chulas co lema Picos de Paz. Esta semana comeza a mellor época do ano, o Entroido. E xa sabedes que, como andamos traballando a pintura galega, o noso disfraz será de pintor ou pintora. Será un Entroido moi artístico. Para facer o noso disfraz, temos colgado un titular na página web do conto e nas nosas canles de YouTube, Facebook e Twitter. Para todos aqueles que o precisen, a AMPA tamén organizará obradoiros para facer os disfraces o martes 6 e o mércoles 7. Consultádelles. Comezaremos a semana coas ordes do Meco. O luns con garabata, para non meter a pata. Gorra levaremos o martes para non andar con malas artes. O mércoles, diferentes calcetins, para que me miren os botines. O xoves, aínda que non tapes os dentes, dous zapatos diferentes. O venres será un día especial, viremos disfrazados da casa. Lembrade, non temos que traer merenda. Os profes teñen-nos organizada unha chocolatada e biscoitada. Que rico! Pero non todo vai ser comer. Tamén teremos xogos tradicionais que nos organizarán os de Xotramo. Que semaniña nos agarda, e o sábado 10, provincial de Campo a Través, na Madalena. Así son as cousas e así o contamos. Nerea Ocampo e Irene Sande. Ata a próxima. En breve, novas micronovas.